Breogán UST é unha ferramenta virtual creada para levar os sons dos instrumentos tradicionais de vento galegos ao mundo digital dun xeito sinxelo, accesible e totalmente de balde. Neste vídeo imos escoitar como son a gaita galega, o pito galego, a requinta e o asubío, instrumentos fundamentais na nosa tradición musical e que agora están recollidos nun mesmo plugin, pensado para músicos tradicionais e para produtores que queiran incorporar o carácter sonoro de Galicia nas súas composicións. As mostras deste plugin han sido muestreadas íntegramente por un intérprete de música tradicional e foron integradas dentro desta ferramenta virtual que agardo que sirva para que sea un poquinho máis accesible a creación de música galega. Unha vez que abrimos a interfaz de Breogán, xa podemos ver o seu espazo de traballo. Na parte superior, pois temos a selección dos sonidos. Neste caso contamos con a gaita galega, cun pito galego, cunha requinta galega e con un asubío. Na parte inferior contamos cos botóns de accesos directos aos diferentes paneis. Teremos dinámicas, ecualizador, envolvente, reverb e vibrato. Cada un destes paneis corresponde ao instrumento que teñamos seleccionado nese instante. Mais abaixo temos o teclado, onde podemos ver as teclas pintadas de color vermello, verde, sen pintar e violeta. As teclas de color vermello corresponden ás distintas articulacións. Se vou pulsando, como podemos ver, vaime cambiando a articulación. No caso da gaita, as teclas verdes corresponderían aos roncóns ou ronquetas. As teclas en pintar corresponden á melodía de cada instrumento. E nas teclas violetas asignei uns efectos de respiración e de exhalación que fai que quede un poquinho máis realista. Na parte esquerda do plugin pois temos un level meter onde vai se nos mostrar o nivel de volumen. Abaixo do level meter tenemos un master xeral do instrumento e abaixo do master temos un panel. Este botonciño de alerta de aquí corresponde ao botón de pánico que podemos empregar no momento que se nos quede pillada algunha nota. Por exemplo, se teño un roncón sonando, podería pulsar este botón e se cortaría automáticamente. Na parte central temos o espazo dos paneis xenerais de cada instrumento que, como ben dixen antes, según vayamos cambiando de instrumento ou vayamos seleccionando os paneis, irán abríndose e cerrando. Falando un poquinho máis dos paneis, o primer panel correspondería ao panel de dinámicas. O panel de dinámicas da gaita está dividido en toda a parte de volúmenes e selección de punteiro. Temos 3 punteiros para seleccionar. Temos o punteiro en do, que sería este de aquí. Teño o punteiro en mi. E teño o punteiro en sol. Como ben dixen antes, as teclas verdes están asignadas ao roncón máis as ronquetas que ten a gaita. De medida que se vou pulsando, estas directamente dispáranse. Teñen programadas unha función de play-stop, de xeito que non teño que estar pulsando a tecla permanentemente. Basta con pulsar unha vez e para parala volvo a pulsar. Se quero desactivar este efecto de play-stop, simplemente podo ir aquí a este botonciño que pon roncón tenido e xa o roncón sona solamente cando a tecla está pulsada. Na parte de abaixo do panel de dinámicas temos este panel de legato onde podemos modificar a transición entre notas para darlle un toque máis realista. Destes 3 parámetros que temos aquí, se o que buscas é un son un poquinho máis realista, eu xogaría únicamente co legato, que digamos que é o porcentaje de intensidade que queres entre notas. Este panel tamén está vinculado a unha articulación que agreguei que, aunque para xéneros máis tradicionais non creo que se vai usar, pero igual sí que para algún produtor que lle interese producir algún tema máis urbano, máis electrónico, podría ser interesante, que é o tema de Glide, o cal está asignado, se non me equivoco, o Fa sostenido 1. Se manteño pulsado Fa sostenido 1 e pulso 2 teclas. É un efecto que igual para géneros, xa te digo, máis clásicos non creo que se use, pero igual para algún produtor que lle interesa facer algo máis electrónico, pois sí que lle pode ser interesante.
E por último temos o botón de polifonía. Se queremos convertir calquera destes instrumentos en polifónico, pois simplemente con pulsalo bastaría. Pasamos ao panel de ecualización, onde simplemente, é unha ecualización paramétrica, onde que podes activar e desactivar con este botón de aquí. Podes cambiar o tipo de curva tamén se queres. O panel de envolvente, onde temos un attack, decay, sustain e release. Unha convulsion reverb, onde podes seleccionar distintos tipos de reverb. Tes a reverb de auditorio, reverb de centro cultural, reverb de carballeira, reverb de igrexa, unha reverb de furancho, unha reverb de fogar, unha reverb de escola e unha reverb de val. E por último temos un vibrato, onde tamén podemos variar con distintos parámetros. Podemos sincronizar o tempo do vibrato co tempo do noso proxecto se pulsamos en este botonciño de aquí. Podemos escoller entre distintos tipos de vibrato, a intensidade do mesmo. Isto xa é un poquinho o que ti busques. Eu sempre intentei que Brogan fora un instrumento no que o usuario podera axustar todo tipo de parámetros para conseguir o sonido que busca. Imos falar un poquinho agora das articulacións que incluye a gaita galega, por exemplo. Como ben dixen antes, pois a medida que vayamos pulsando as teclas vermellas, pois iránse cambiando as distintas articulacións. No caso da gaita, pois no do 1 temos unha gaita. Se pulso o Re1 teño unhas escalas. No Mi1 teño os picados. E por último, no Fa1, pois teño o mordente. Como ben falei antes, nas teclas verdes corresponden a roncón e ronquetas. Temos unha gran gama de roncóns e ronquetas. Sempre busquei que a gaita se podera adaptar a todos os tonos, polo que prácticamente temos toda a gama cromática. Se eu quero hacer sonar unha gaita en do, pois podo tocar o do 2 e o do 3. Se teño unha gaita en sol, pois podo cambiar o punteiro, poñer un sol, e nos roncóns tocar sol e sol. Pasamos agora a explorar xa o pito galego. Este botonciño de aquí de información o cal inclúen todos os instrumentos. Está vinculado a un panel, de información básica onde se explica un pouco a historia de cada instrumento e como funcionan as súas articulacións. Imos pechalo. E o pito galego é pois prácticamente o mesmo que a gaita galega. Temos por aquí a requinta.
E por último o asubío, que tamén me parecía interesante integralo. Iso en canto aos instrumentos. Na parte superior esquerda temos este botonciño de aquí que se o pulsamos ábresenos o papel de preaxustes, que basicamente son unha serie de configuracións predeterminadas que veñen incluídas con Breogán. Breogán tamén dá a opción de crear os nosos propios axustes. Se, por exemplo, eu varío calquera destes parámetros, eu que sei, cambiolle a reverb a gaita, poñolle unha gaita de carballeira, cambiolle o vibrato, poñolle un vibrato máis agresivo, non sei, cambiolle a ecualización, fago un poquinho máis profunda, non sei. Cando teña lista toda a configuración, simplemente diríxome ao panel de presets, doulle a añadir, escribo o nome do preset, doulle OK, e xa tería aquí o meu preset ca miña configuración. Na parte superior esquerda teño o botón de configuración, onde teño aquí outros axustes, podemos variar o pitch de cada instrumento, podemos transportar tamén cada instrumento, podemos xogar un pouco ca velocidade de todos os instrumentos. Na parte dereita podemos axustar tamén o volumen das respiracións. En Samples e Zoom podemos variar o tamaño da interfaz, facerlle un poquinho máis pequena, un poquinho máis grande. Tamén podemos localizar onde teñamos instalados os samples. Se por un casual, cando abrides Breogán, vedes que non sona, seguramente porque os samples non están localizados. O único que hai que facer é dirixirse a samples e localizalos a través deste botón de aquí. En canal MIDI podemos seleccionar o canal MIDI polo que queramos que vaya o instrumento, e se pulsamos o último botón, ábresenos un panel onde se nos invita un pouco a facer unha donación. Este tipo de proxectos levan moito tempo e incluso cartos, e se queres apoiarme de algún xeito para que siga creando este tipo de proxectos, podes comprar unha licencia clicando en riba da cunca. E por último temos o panel de información, o igual que con Carmucha, explícasenos un pouco, como se fixo, sesión de grabación, a sesión de toda a parte de desenvolvemento. En manexo explícase un pouco como se traballa con Breogán, basicamente o que expliquei agora. En créditos aos agradecementos. É interesante seguir algúns tips para que o instrumento sone un poquinho máis realista, sobre todo co tema do legato. Por exemplo, vou gravar unha melodía. Por exemplo, algo sencillo. Unha vez cuantizada esta melodía, podémola reproducir. Ves, aí como vemos, o ataque sona un poquinho bruto. A mí personalmente non me gusta. Daquilo que podemos facer, por exemplo, podemos poner a cuantización a 32 e sobrepasar un poquinho máis a nota. Como é un instrumento monofónico, non van a sonar as dúas notas, van a sonar o do e despois o re, o sea que non pasa nada se sobrepasa un poquinho esta nota, porque dese xeito o que facemos é forzar un poquinho máis o legato e que sone un poquinho máis realista. Por exemplo, non ves? Aí sona un poquinho máis, sona como un poquinho máis de xeito. Poderíamos incluso pintar algunha articulación, por exemplo, poderíamos pintarlle aquí un mordente na primeira nota, no primeiro este do que dá, pintámoslle un mordente aquí, e despois aquí antes do re volvemos á melodía principal, e despois aquí neste fa non, pintámoslle aquí outro mordente no mi, exemplo, e despois aquí nesta nota larga voulle facer un picado. Sería cuestión de traballar un poquinho máis con ela, pero máis ou menos para que os fagades unha idea. E nada máis, amigos, espero que vos guste.
Espero que lle saquedes partido á ferramenta, eu a fixen con moito cariño para toda a comunidade galega e facilitar desta forma a creación de producións musicais galegas. Así que nada, amigos, veña, moitas gracias e un saudiño.